Radio Click. A Europa que namora. Boas tardes, benvidos a Redoclip. O meu nome é Martín. Hoxe imos falar sobre os inventos do Selmir e Zun. E imos comezar falando do modelo anatómico da estrela de mar. Agora imos conectar con Andrés. Ola, boas tardes. Estou aquí nas rúas de Santiago preguntándolle a xente que sabe deste maravilloso invento. Mira, imos falar con esta persoa. Ola, boas tardes, cal é o teu nome? Ola, chámome Fara. Podería responderme a unhas preguntas? Sí, claro, con moito gusto. Que sabes da estrela de mar? A estrela de mar? O modelo anatómico. Pois sei que está feito de madeira en tamaño real ou a escala e que se utiliza para dar explicacións e facer clases prácticas. Ti crees que é útil este modelo anatómico? Eu creo que sí que é útil, porque axuda a entender mellor a anatomía. Crees que cumpliu coa súa finalidade, que era axudar a ensinar nas universidades? Sí, porque a xente interesouse en ver as partes en persoa, para saber como estaban distribuídos os seus órganos. Moitas grazas polo seu tempo. Non hai de que. Adeus. Agora imos dar paso ao seguinte tema. O modelo anatómico da cobra e hoxe estamos na casa do Dr. Azux. Boas tardes, estou encantado de poder estar hoxe aquí. Boas tardes. Como se atopa, doutor? Moi ben, grazas por preguntar. Se non lle parece mal, gustaríame facerlle unhas preguntas. Claro, as que vostede queira. Podería dicirme de que están fabricados os modelos anatómicos da cobra? Pois principalmente estaban feitos de cera de abellas. Agora poden estar creadas de plástico ou incluso de ferro. Moi interesante. E cal é a función deste modelo? Pois a función principal é ensinar un pouco como funciona e como é o corpo das cobras. Sabería dicirme que mostra? Mostra o corpo por dentro, os órganos tamén por fora, as escamas. Moitas grazas pola súa aportación, doutor. De nada, foi un placer. Tras esta especial intervención do Dr. Azux remata o programa de hoxe. Moitas grazas por escoitalo e ata a próxima.